Na súa rolda de visitas ás distintas confrarías e entidades do sector pesqueiro, o conselleiro do Mar tiña pendente a cooperativa Ría de Arosa, a Banqueiro. Alfonso Villares destacou a importancia da entidade non só en número de socios, senón tamén pola diversificación da súa actividade, completando o ciclo dende a extracción ata a comercialización do produto, así como a súa aposta pola calidade. Ademais das que ten maior número de socios como entidade en todo Galicia, polo tanto, creo que iso tamén é un aspecto a destacar, unha cooperativa en donde ademais ao largo de todo este tempo tamén conseguiu non solamente dedicarse á extracción, sino tamén pois á depuración e tamén con a construción dunha cetaria, intentar completar o circo, pois a línea completa, pois eu creo que iso é algo moi positivo e polo tanto tamén é importante a ver e que nos comente pois todos os seus gerentes e todos os seus asociados. E como non, sobre todo o feito de que, bueno, estamos en un momento onde hai que intentar facer o posible para seguir poñendo en valor os nosos produtos do mar. Aquí tamén se fai, incluso hasta co feito de seguir traballando como fixeron para destacar os sellos de calidade, tanto a nivel europeo como ao propio galego de pesca de rías. Durante a visita, os responsables da entidade trasladaron ao conselleiro a necesidade de impulsar a posta en marcha da hatchery propia para abastecer de semente as confrarías e contribuir a recuperar a produtividade da ría, condicionada actualmente pola escaseza de marisco. Ante a mortalidade que estamos tendo na ría, sería unha boa opción tendo unhas instalacións con hatchery, poñelas en funcionamento, xa non só por beneficio daqui da propia empresa, se lles pode axudar a outras cofradías, interesante para todos, e podermos recuperar outra vez o que tiñamos hai anos co marisco, poder volver a sacar marisco bo, como sempre se sacou daqui desta ría. Entonces, o término final sería podermos chegar a ese encontro de poder poñer as instalacións, a hatchery a traballar, axudar no que podamos ás demais cofradías, da man da consellería, todo o que faga falta. Dende a súa creación hai xa máis de medio século, a cooperativa foi medrando e ampliando a súa actividade coa incorporación dunha depuradora e dunha cetaria. Na actualidade aglutina a 460 socios, sendo a máis numerosa do sector.